En Noia, despois da tempestade vivida no último pleno, o non prosperar a cuestión de confianza presentada polo alcalde Santiago Freire, ligada á aprobación definitiva dos orzamentos, a situación no concello é de relativa normalidade. Aínda así estase á espera de que se cumpra o prazo dun mes para a presentación dunha posible moción de censura, algo a día de hoxe improbable, basicamente porque non dan os números. Aparentemente non é unha situación que pareza que poida darse, entre outras cousas, porque no caso do concelleiro tránsfuga Luís Salamancos, tendo en conta que como digamos, concelleiro adscrito ao Grupo Popular, o seu voto non contaría para unha posible moción de censura, entendemos que esa situación non se vai a dar. O rexedor a día de hoxe segue defendendo o presuposto, que de non haber candidatura alternativa, quedará automáticamente aprobado. Son os orzamentos necesarios, son os orzamentos máis elevados da historia do Concello de Noia, son os orzamentos que cumplen os requisitos legais para poder ser tramitados, independientemente de que alguén pode decir gustaríame máis que estuvese esta partida en lugar desta outra, ou que se apostase máis por esta cuestión que por esta outra, ou que se contemplasen pois estas cuantías e non estas outras. Eso, cada un, a hora de elaborar un orzamento, establece as súas previsións, as súas prioridades. Entendemos que non hai marxen, sinceramente, un orzamento moi axustado, moi estudiado, moi analizado por parte dos departamentos da área económica e de intervención. Freire volveu de novo a cargar como xa fixera no pleno contra o edil díscolo Luís Salamancos, a quen lle afeou o seu cambio de criterio, o votar favorablemente aos orzamentos na aprobación inicial e posteriormente votar en contra. É evidente que non é unha situación cómoda, non é a situación desexable, sobre todo cando se trata de unha persoa que formou parte do Grupo Municipal do Partido Popular, a quen se lle encomendaron unha serie de responsabilidades importantes, como a de ser voceiro ou portavoz do Grupo Municipal e tamén outras competencias en distintas áreas de responsabilidade. Sendo tenente de alcalde, sendo membro da Xunta de Goberno local, tiña acceso a toda a documentación. Entendemos que o razoable, se tiña algunha dúbida ou algunha discrepancia, sería que o tivera posto de manifesto anteriormente, e esperamos tamén, sinceramente, que toda esta situación lle faga reflexionar sobre os pasos dados e ese tipo de actuación ou comportamento. O que si ten claro o alcalde noiés é que o escenario político do concello mudou considerablemente ao quedarse en minoría, con tan só 8 edís dunha corporación de 17, polo que non lle quedará outra que acadar acordos co resto de forzas para que Noia siga avanzando como ata o de agora.